pai. Como sempre, xa sabes que nesta cidade todos vivimos moi ben. Pois imos a celebrarlo, mamá. Iso, festa, festa, a bailar. Pois sí, é certo, neste pobo vivimos todos moi ben e moi tranquilos. Temos traballo, temos saúde, vivimos en paz. Que máis se pode pedir? Bueno, ás veces está un pouco aburrido demais, porque nunca pasa nada. Todos os días son iguais. É verdade, hasta non hai nada novo para contar. Ai, pois eu teño algo novo para contar. Sí, e logo que pasou? Conta, conta. Por fin unha novidade. Esta mañá, Sí? cando meu home foi para poñer os zapatos. Sí? Non sabedes que había dentro do zapato? Que había? Fala, tesnos intrigados. Un rato! Un rato! Non sabedes o susto que levou. Xa me imagino. Que o vería? Ei, pouca risa con iso é que non é unha broma. E logo? Que os ratos, como tocan un parasitorio este a gusto, en pouco tempo multiplicarse tanto que poden chegar a formar unha plaga. Oh! Mira no teu pé, querendo comer uns queixos. Mira, mamá, un rato. Saca de aí que me dan noxo. Ui, primeiro un no zapato do teu home e agora outro. Xa van dous, isto non pinta ben. Non, é unha mala señal. Imos ver onde acaba todo isto. Home, non vai a ser que veña un rato a comer o millo das miñas galiñas. Vou a ver, ata mañá. Ata mañá. Mamá, podemos estar con rato morto? Dice nada, que trae moitas enfermedades. Veña, e de lavar as mans. Ata mañá. Eu son un ratiño de Amelín e desta cidade non me quero ir. Gústame o queixo, gústame o xamón, roba tu ropa e malo te calzón. Eu son un ratiño de Amelín e entro na tua casa e máis no teu xardín. Métome na igrexa, escola e máis na tenda, como a tua cema e a tua merienda. Somos ratiños de Amelín e desta cidade non queremos sair. Imos a sempre vivir aquí e ninguén nos pode facer fuxir. Ratos, ratos, hay por todas partes, na cocina e no salón. Ratos, ratos, dentro dos armarios, escondidos nos caixón. Ratos, ratos, metidos na roupa e roendo os calcetins. Andan invadindo todo na cidade de Amelín. Podes velos pola noite e tamén pola mañá. Ven a ver un millón deles e cada día son máis.
roupa está toda roída. E estragaron a miña comida. Métanse nos armarios, nas horas e as camas. E cada día multiplícase máis e máis. Sí. Pa, tanto escándalo por un par de ratiños de nada. Ademais, o municipio non ten cartos para gastar nestas bobadas. Ah, alto! Isto non ten autoridade! Chama vestou! Señor alcalde, advertimos que ten que facer algo. Está ben. Nena, vai buscar o pregoeiro. Voy a facer un edicto. Listo, toma pregoeiro. Atención! O alcalde de Amelín fai saber ao pobo que nos libere da invasión dos ratos seralle concedida como recompensa unha bolsa con 100 moedas de ouro. Ben! Pero, que nos poden axudar? Quen nos poderá ayudar? Que nos poderá axudar? Quen nos poderá ayudar? Quen nos poderá? Eu vos axudarei. E ti quen és? Eu son Ángela Cristo. A mellor do mundo. A máis valente. Eu fago que tigres, leóns e toda clase de animais me obedezcan. Oh! Eu librarei-vos destes ratos inmundos, pero para iso necesito poñer aquí unha trampa de queixo. Alguén me podería prestar unha naco de sin queixo? Ainda me vou a pedazo de queixo. Quítase. Vinde acá, a Alejo. Agora levantad unha patiña, a Alejo. Agora a outra, a Alejo. Agora dad unha volta, a Alejo. Agora saltade, a Alejo. Como podedes ver, o meu dormir é infalible. Dentro de un pouco tomaría todos os ratos da cidade. Ña, ña, ña. ¡Ah! ¡Alejo, alejo, alejo! ¡Socorro! ¡Esto no funciona! ¡Tienes que comer! ¡Ayudadme! ¡Ah! Isto tampouco deu resultado. ¿Qué imos facer? Segue por todas partes. Temos que atopar a alguén que nos axude. Fregoeiro! Pon o volumen do megáfono máis alto para que escoiten en todos os pomos de redondo. Atención! O alcalde de Amelín fai saber ao pobo que nos libere da invasión dos ratos seralle concedida como recompensa unha bolsa con 100 moedas de ouro. Pero, que nos poden axudar? Que nos poderá axudar? Que nos poderá axudar? Que nos poderá axudar? Quen nos poderá? Eu vos axudarei. E ti quen és? Eu son Xoana Tamariz, a mellor nada do mundo e coa miña marcha pude convertir nunha estatua que apunte coa miña varita máxica. De verdade? Sí, eu serei que me liberen dos ratos para que queden paralizados para sempre. Ben, genial. Estupendo! E gañarei a 100 moedas de ouro. Sí, claro, como non. Xa necesito un queixo, parteros co seu cheiro. Outra vez, ainda me vou a quedar sin o meu queixo. Agora apartádenos. Isto podería ser moi perigoso. Alguén podería quedar paralizado para sempre. Aquí ven o pireiro. Rato, ratiño, ratón. Queda parado nesa posición. Aquí veñe máis. Rata, ratiña, rata. Queda convertida nunha estatua. Oh! Agora encargaremos dos demais ratos. Como que? Que pasa? Axuda, quérenme comer. A miña varita máxica non funciona, socorro. Isto tampouco deu resultado. Temos que atopar alguén que nos poida axudar. Pero, que nos poderá axudar? Que nos poderá axudar? Que
Que nos poderá axudar? Quen nos poderá axudar? Quen nos poderá? Eu serei quen vos axude. E ti quen és? Eu son Albertina Einstein, a mellor científica do mundo. E coa miña investigación e co meu enxeño fabriquei un químico dañino ás ratas. Só me fai falta que tomen, e listo, peñeremoslo nun queixo como seu. Pois non será do meu queixo. Iso nada, ninguén que me envenena o meu queixo. Non te preocupes, só me fai falta unha pizca de seu aroma. Traemos unha conca de auga, pero non me arropas, boto o aroma, boto o veneno, e listo, a esperar 20 ratiños, 20 bebés. Xa sabía eu que iba a funcionar, e que son todo cerebro. Miau, miau, miau. Como que axuda, quéreme comer, o meu veneno non funcionou. Temos que topar a quen nos poida axudar. Pero, quen nos poderá axudar? Quen nos poderá axudar? Que nos poderá axudar? Quen nos poderá Quen nos axudar? poderá? Eu vos axudarei. E ti quen és? Eu son Sansón o Fortachón, o home máis forte do mundo. Os meus músculos son como a ferro, tocade, tocade. Pelexei con lobos e acabei con eles. Pelexei con osos e acabei con eles. Pelexei con tigres e acabei con eles. Así que decídeme, mozas, contra quen teño que pelexar? Quen vai levar hoxe unha malleira? Contra ratos. Pelexaxe, xa tendrá que me dar medo. Cátime los ratos. Caballero. Isto tampouco deu resultado. Temos que topar a quen nos axude. Pero que nos poderá axudar? Quen nos poderá axudar? Que nos poderá axudar? Quen nos poderá axudar? Quen nos poderá? Xa o teño! A miña gata pode acabar cos ratos. Pregoeiro, traga a miña gata. Así as 100 de euros serán para mí. Eu son a dona da gata. Como non se me ocurriu antes, é unha idea genial. Oh, aquí ven. Vamos, mi cifuciña, acabo cos ratos. Miau, marra, miau. Por ti, rato feo. Estás chamando feo. E tamén vos, ratas de alcantarilla. O que é? Ai, a ver. A morena. Miau, miau. Miau, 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 Mi tifuciña quedou espelexada. Ai, que desgracia. Tranquilo, non se preocupe, seguro que se recupera. Eu sin que non me voy a recuperar. Ali me van a hacer más de ouro. Isto tampouco deu resultado. Temos que topar a alguén que nos axude. Pero que nos poderá axudar? Quen nos poderá axudar? Que nos poderá axudar? Quen nos poderá axudar? Quen nos poderá? Eu vos axudarei. E ti quen és? Eu sou o flautista. Liberei outras cidades de morcegos e cascudas. E tamén podo liberar este lugar dos ratos. E como pensas facer? Coa miña flauta. Dime que con a flautiña. Anda xa, iso non o queres mentir. Se non foi capaz. A tomadora co seu látigo. A maga ca súa varita. A científica co seu veneno. Nin o gato do señor alcalde. Es que vas a conseguirlo ti. Co seu unha flauta. Anda xa, vou. Bueno, se non o consigo non tedes nada que perder. Pero se o consigo quero 10 moedas de ouro. Mira unha cosa, flautista, non me creo que vas a conseguir nada, pero se eso fose certo, daríache 100 más de ouro. 100 moedas de ouro, está seguro, señor alcalde? Claro, claro, para algo son alcalde. Entón, dame a súa palabra. Pois claro que che dou. Entón, Trato feito! Oxalá, flautista, teña razón e podamos librarnos destes roedores. pero que o que fai a túa flauta? A miña flauta é máxica, depende da música que toque pode facer
que bailen, que queden hipnotizados e moitas cousas máis. Oh, que interesante. Interesante, paparruchos, iso non é posible. Non me creedes? Pois faremos unha demostración gratis. Señor alcalde, gustalle bailar? Non bailei na miña vida nin penso facelo. Vou poñer a miña frauta en modo baile. ¡Parece música, parece música! Isto foi algo increíble. Que, creedesme agora? Sí. Pronto quedaredes libres destes ratos noxentos. Vou poñer a miña flauta en modo hipnotizar ratos. Non se van poder resistir. Seguiranme ata onde eu os leve. Mirade, os retos están saindo da cidade. Sí, van detrás da música do flautista. Imos ver. Sí, ide ver, e non teñedes presa por voltar. Este queixo é ideal para hacer un almuerzo municipal. O meu queixo lambón. Señor alcalde, o traballo está rematado. Que? Tan pronto? Eso é posible, é certo o que di? Comprou vostede mesmo en toda a cidade de Melín non queda ningún só rato. É verdade, todos os ratos foron detrás del que música da súa frauta. Xa non queda ningún rato en toda a cidade. Todo está tranquilo, a xente está moi contenta. Que ben, ningún roedor esnaquizará a miña roupa. Nin roerá os meus xoguetes. Nin os meus deberes. E por fin os meus queixos están a salvo. Bueno, podo pagar entón o prometido? E que era o prometido? Pois as 100 moedas de ouro que vostede me dixo. 100 más de euro? Iso é unha barbaridade. Pero iso foi o que vostede me dixo. Iso son moitos cartos para unha cidade tan pequena como Melín. Bueno, vale, de acordo. Pois deme as 10 moedas de ouro que lle pedín ao principio. 10 más de euro por tocar unha flauta? Non, vou che dar unha moneda e de plata. Esa é a cantidade xusta, e ves que chutos. Pero, señor alcalde, vostede escribe un edicto. Ti que a boca, que non sabes nada de facer política. Señor alcalde, arrepentirase de faltar a súa promesa. O flautista vais enfadado. E ten toda a razón. Deberíamos ser honestos con él. Eso por a súa parte do trato. Ei, xa vos dixen que vos non sabedes nada de política, así que non os metades nos meus asuntos. Pero iso non é xusto. Que xusto ni que xusto? Grazas a miña xestión aformamos moitos cartos, e sí que deixadevos de carvados. A min pareceme que isto non vai acabar ben, non o... Bueno, vou facer a comida. Eu tamén. E eu... Mamá, podemos quedar xogando un pouquiño? Vale. Na calle de 24 ha sucedido un asesinato. Unha vella llama a un gato coa punta do zapato. Pobre vella ya, pobre gato, pobre punta do zapato. Na calle de 24. Isto é un desastre. Socorro, socorro! Que pasa? As miñas nenas desapareceron. Non son as túas nenas, todas as nenas da cidade desapareceron. Que? É verdade, non queda ninguna nena
noite escoitouse a súa flauta e agora faltan todos os rapaces do pobo. As miñas nenas. Flautista, ti tiveches a culpa de que desapareceran todos os nenos da Melín? Sí, os nenos seguiron a música da miña flauta. As miñas nenas. Tranquila, só están a pasar a tarde no lugar seguro e tranquilo da montaña. Por favor, flautista, trae de volta a todos os nenos da cidade. Sí, e líbranos destes ratos inmundos outra vez. Sí, por favor, flautista, pagaremos xa 100 moedas de euros se nos devolves os nenos. Ei, xa vos dixen que os asuntos de autonomía de goberno eu son o que mando. ¡Cállate a boca, señor alcalde! Sí, por favor, flautista, pagaremos o prometido. Non quero cartos. Que? Entón, que queres? Quero que elixades unha persoa honesta como alcalde. Que? Pero que o que dis? Diso nada. Iso é unha barbaridade. Iso non é democrático. Sos que elixides unha persoa honesta como alcalde para que volten os nenos e que marchen de novo os ratos. De acordo! Temos que elixir un alcalde xa. É certo, ese alcalde é moi deshonesto. Sí, é verdade. As promesas vanse para cumprir. Propoño que o alcalde sexa ela. ¡Canao! Que? Pero que o que dis? Nunca se viu unha muller como alcalde na Melín. Bueno, pois non será alcalde. Sí. Será alcaldesa. Que? Votemos. Votos a favor dela? Eu. Votos en contra? Eu. E tamén eu. Sois unha banda de bárbaros que non sabedes nada de política. Ídevos a enterar. Isto non vai quedar así. ¡Socorro! ¡Corre! Atención! O alcalde da Melín queda destituído e nomeada a nova señora alcaldesa. Grazas, pois o meu primeiro decreto vai a ser este. Que se lle paga deber de 100 moedas de euro que temos co flautista. E pidolle en nome de toda a cidade que nos libere dos ratos e que traia de volta os nenos. Moitas grazas, pero non quero cartos. Que? Entón, que queres? Conformo con deixar esta cidade gobernada por unha persoa honesta. Vou poñer a miña flauta en modo que volten os nenos e que marchen de novo os ratos. Thank you.